Quen conducía unha tipa? Esa señora todo no policía. Pero tiña que vir moi lanzado, porque mira onde pararon os tipos. Ai, hostia, tuvo que dar. Moita hostia porque mira como desplazou. Levantaron un segundito, ¿sabes? Porque tanto vai deixando o coche. O que é 4 millóns. Pois eu non sei se estarían cruzando de cháchara as 4. Vai a testar por fazer europeu. Esa que tenés na cabeza, ¿no? É que eu sei do que está en rojo. Ai, non, está en rojo. O policía para que se complican. Os semáforos son para ter rojas, Pero tú ahora vas a un sitio, parpadea, tes preferencia a ti. Noutros non tes preferencia a ti. Sigue tan axado mal. Pero a mí extrañame que as que quero aquí non aparece. Porque a un levantaron. E non... E pois dan aí entre o público. Xa, pero que non dixen, queren unha revisión ou... Non sei, Xa. Pero golpe doulle, porque foi parar o coche ali... Xa. Non, golpe doulle xa solamente polo que a desplazou. Esta señora vai saber que lle pasar por riba.